As matinés do Principal volven a Pontevedra como unha alternativa ao ocio nocturno. 3 artistas actuarán no escenario do teatro no marco dun formato pensado para un público máis familiar. É unha forma de achegarse a estes espectáculos diferente e que se agradece por parte do público familiar e tamén do público non familiar que tampouco lle gusta trasnoitar. Todas as actuacións arrincarán ás 12 do mediodía. Manel será a banda coa que comezará o calendario deste ano vindeiro 25 de abril. Seguiránlle Xavier Díaz e Dufeiras do Salitre o 9 de maio para pechar o ciclo con L o 17 de outubro. Este ano creo que hai unha proposta artística creo que de primeiro nivel, é dicir, para un ciclo como, bueno, é dicir, a veces se pode considerar menor todos os formatos de día que parece que, bueno, que teñen menos relevancia, en este caso as matinés salen cunha proposta de primeirísimo nivel. Este xa é o cuarto ano que o Concello aposta pola proposta das matinés do Principal, unha iniciativa que ademais permite dinamizar toda a cidade. O balance un pouco destas 3 edicións anteriores das matinés eu creo que foi moi satisfactorio en canto tanto a volumen de público, casi todos os eventos ao final se encheron, como un pouco tamén o trasfondo un pouco que creo que tamén se ten que buscar con isto, que é tamén dinamizar a cidade de día e tamén favorecer que públicos, non só para o público local, sino tamén principalmente para o público de fora, vir as matinés é un plan para pasar a xornada en Pontevedra. As entradas para os concertos xa están á venda a un prezo de 16 euros e 18 no caso de Manel por anticipado. Na billeteira será de 20. Ademais, hai un abono de 45 euros que permitirá gozar dos 3 concertos. Os menores de 14 anos terán un desconto dun 50%.